Chamo María Luisa, teño 75 anos e vivo en San Lorenzo de Aguiar. A miña vida, pois gracias a Dios, foi moi ben. Os estudios foron poucos, entonces caseime, marchei para o País Vasco, estuve 10 anos alá, e despois viñen e dediqueime á agricultura. Teño que cuidar a miña mãe desde a pandemia, deulle un ictus, entón a raíz diso xa deixou de facer cousas. Ola, chámome Mercedes, vivo en Vilela e teño 64 anos. A parte de cuidar do meu fillo e ao marido, estuve en 17 anos traballando en ayuda a domicilio na Cruz Roja en Lugo. Eu levantábame ás 7 da mañá, daba o desayuno ao meu fillo, deixaba na cama, entre casa e casa, poder vir ver como estaba o meu fillo. Terminaba ás 3 da tarde de traballar, e despois xa atender a casa, os bichos que tiña, todo eso. Me llamo Mari Carmen, tengo 65 años y vivo no Castro, en San Martín de Guillar. Yo toda la vida trabajé, soy dependiente, estábamos trabajando, él tuvo un accidente en una moto, en la moto normalmente andaba por el monte siempre, pero llevaba su traje, su casco y todo. Ese día fue a Santa Isabel con los compañeros y llevaba un casco de estos, bacenillo, como le llamas. Pero es que tampoco tuvo tanta herida como para decir estuvo como estuvo, que ya cuando llegué a Lula pues despierta, no despertó y me lo mandaron para Santiago. Y allí sí estuvo en la UCI 2 meses, casi 3, después lo mandaron para Planta y después me lo mandaron para aquí. Bueno, pois eu son Luz, son de Gaioso, da parroquia de Gaioso, que pertenecemos ao concello de Outeiro de Rei. Teño 62 anos, e logo aos 22 anos caseime e fun a vivir a Coruña. E, bueno, en total estiven ali 33 anos, hasta que unha noite, unha madrugada, sonou o teléfono, era meu pai, e nada, díxome que miña nai que caera e que tiña un brazo roto. E nada, cando cheguei a Lugo, pois, deralle un ictus moi importante. Logo no 2017 miña nai morreu e quedou aínda aquí miña sogra un ano máis. E cando salimos do Covid, meu pai xa empeorou. Entonces, pois xa pasou a ser dependente. Bueno, pois chamome Don Vina, teño 70 anos, vivo en Arcos desde hai 38. Estuve na agricultura, vamos que en ganadería. Despois, pois estuve nunha tintorería varios anos. Fixen tamén de camarera outros anos. Pois a axuda a domicilio tamén outros anos no Ayuntamento de Outeiro de Rei. Ese foi o último traballo que fixen. Pois cando empecé a ser cuidadora, pois foi así, cando estaba facendo a axuda a domicilio en Outeiro de Rei, meu pai pois caiu, rompeu a cadera. Entonces decidín, bueno, pues que tiña que cubrir eso, axudarlle a él, e de paso, bueno, pues atendía a casa, ao fillo e ao marido, e aí empezou o meu, pues tamén me cambiou a miña vida, pues decir, bueno, pues me veño para casa e me dediquei a él. Ola, eu chamome Azucena, teño 56 anos e levo 20 anos vivindo en Arcos, desde que me casei aquí. Estudiei, fun á universidade, fixe unha diplomatura, estuve traballando en unha oficina durante 12 anos, e despois caseime, vin para Arcos, o meu home dedicase á gandería, e entonces eu decidín quedarme con el aquí e botarlle unha mão no traballo, e xa tamén ir contando con que tamén iba a haber a cuidar os pais. E despois, máis tarde, veu o tema de meus pais, que iso máis ben foi estes últimos 4 anos. E entonces, pois, decidimos que o mellor era que viñeran eles para aquí. Eu xa tiña que cuidar a miña sogra, o meu sogro xa había fallecido. Hola, buenas tardes. Mi nombre es Beatriz Varela, vivo en el barrio de Soborvila, en Outeiro de Rei. Pues tengo 62 años, desarrollé mi profesión, que es de docente de formación profesional para el empleo. Yo tengo a mi madre, que tiene 96 años, y hace 2 años y medio
bueno, pues perdió la movilidad, entonces está en una silla de ruedas. Mi madre, al perder movilidad, se hizo muy absorbente, ¿no? Entonces, bueno, en un principio me costó el hecho de ella no poder caminar, entonces tener que llevarla al servicio, tener que ducharla, lavarla todos los días, comer sí que come por su mano. Hola, chámome Estrella, vivo en Matela, en compañía de meus pais que están maiores e dependientes, teño 71 anos. Vivín un tempo aquí cando era recién casada, que tiña os nenos pequenos, meus pais me axudaron moito, por eso agora tamén me sinto que teño que devolverlles todo o que me axudaron. Meu pai, sobre todo, ten unha demencia moi grande, anda con andador. Miña nai non está tampouco para atender esas necesidades. Estou sempre pendiente dela porque non se queda nada sola. Aunque este miña irmá ou así, sempre pregunta por min. Eu teño que estar sempre. Necesita moito cariño, moito mimo. Cando nace o meu fillo foi unha etapa moi dura, aunque pesaba 5 kilos cando naceu. Por falta de oxígeno estuvo un mes inteiro metido na incubadora e paseino moi mal. Diagnosticarono como unha parálisis cerebral, pero bueno, o problema foi de non sacalo a tempo. Bueno, mi padre quedó viudo tamén hace 7 años, sabes que quedó viudo, e ahora hace 3 años se cayó e lo tuve que traer para aquí, para juntos otros, e tiene 91 años. A realidad foi que se cambiou a vida por completo. De tú poder ir a todos los sitios sin ningún problema. Estaban los abuelos, pero los abuelos de aquellas aún, llámale, se valían por ellos mismos, no tenían ningún problema de ninguna clase. Aún tiene compañeros que sí, aún lo vienen a ver alguna vez, aún sale alguna vez a tomar un café. El año pasado aún hicieron una comida entre los compañeros y lo llevaron. Va pues le va Dios. Lo hay que ayudarlo a levantar de cama para la silla y tienes que ayudarlo a lavarse. Vestirse, se viste él, pero le lleva mucho tiempo. Meu pai ten unha demencia, entón dices ti, come solo? Depende. E logo, bueno, eu creo que o peor en estes casos é o tema da cabeza. Que ti non poidas decirlle, mira, vou á farmacia, mentres vou á farmacia ti quedas aquí, ir e volver. No, porque en ese momento sí que che entenden que sí que vas á farmacia, pero logo das media volta e xa pensan en outra cousa. Tens que aprender a xestionalo. Logo, no momento que o aprendes a xestionar, aprender a optimizar o tempo que tes. Ti tes unha situación complicada, cambiouche a vida, virouse do dereito por revés, pero cos datos que tes, hai que sacar a mellor parte. Sí ou sí. Logo, venche un momento de choreira, choras hasta que non hai máis lágrimas. Oye, pois mira, limpas os ollos e pa diante, e pos música te pos a bailar. Despois falleceu meu pai e ao pouco tempo viñeron meus sogros. O marido dela estuvo casi, eran 3 anos ou así, casi atendía a ela. Hasta os 95 anos, coxe ten 98, bien, foi independiente, pero aí sí que deu un baixón moi grande. Aí sí que, entonces, foi cando recorrín ao ayuntamiento, a asistenta social, e ya a ver se me podían prestar algunha axudiña para eu levar este peso un poquinho mellor. Más que cuidados físicos, porque hai as cuidadoras que o asean, que fan a limpeza da habitación, do baño, de todos eses cuidados, é o cuidado de estar pendiente del 24 horas por todos os días do mes. Si é complicado porque eu teño pouca salud, entonces tamén me priva de facerlle cantidad de cousas. Veñen dúas son corredoras sociales, unha por a mañá e outra para a noite a deitala. O ano pasado sí que por primeira vez pedín eso, a axuda esta ao respiro familiar. Meu pai estuvo dous meses en Castro Riberas de Lea. Hai outro servicio tamén, que é outra axuda tamén da Xunta de Galicia, e tamén estivo 17 días no centro de Outeiro. Está moi ben, porque eso sí que consigues desconectar. Eu consigo desconectar, Llevamos mucho tiempo en Adarce. Es un centro de daño cerebral que está allí en el Sagrado Corazón.
Luego tiene actividades, van al cine, hace gimnasia, hace un poquito de todo. La vida te cambió, porque ya no era lo mismo marcharte media hora que una hora. A mí me gustan, por ejemplo, mucho las manualidades, los cursillos que hace, por ejemplo, el Concello o las amas rurales, me gustan mucho. ¿Qué procuraba? Una vez a la semana, dijo, a mí, ¿quién se queda? Se quedaban con él y con ellos, y yo cogía esa tarde y me marchaba. Aún hoy lo hago. Tienes que ir aprendiendo, no te queda otra. No te queda otra porque tampoco puedes estar llamando a todo el mundo que te venga a echar una mano. Tengo que dar las gracias al servicio de ayuda a domicilio, que ello me facilita bastante la labor. Si yo no tuviera ese servicio de ayuda a domicilio, la ayuda de dependencia, bueno, pues no podría estar trabajando y no podría darle una calidad de vida que me gusta dar a mi madre, vale? Teño a axuda da dependencia, das cuidadoras, e despois, bueno, hai días e horas que elas non están, teñen unhas horas limitadas. Mañá, por exemplo, teño dentista, entonces, pois o meu marido tamén colabora, fillas que tamén deixan o seu traballo para vir a axudar. Eu teño a axuda a asistencia a domicilio. Antes tiña 5 horas diarias, polos 3. Agora non, só teño unha hora para a miña mãe, non me quedou máis. Que vale, claro que vale, pero que é insuficiente, que esperas moito tempo que cheguen as axudas. O primeiro que pedín foi para meu pai, e tardouse 2 anos en resolver o expediente. O respiro familiar. Non se sabe o importante que é esa palabra, pois que estamos cuidando das persoas maiores, porque necesitamos aire, salir. Dices, por fin estou eu, podo dedicar estas horas ou este día para min. Pois fago con ela, falo moito con ela e fago cousas, teño pelotas e xogamos as pelotas. Bueno, fago exercicios con ela para que se mova. Eu aprendín sobre a marcha, coa práctica. Eu non fixen ningún curso, non fun a ningún sitio. Tamén teño que dicir que é moi importante ter un equipo médico que te apoie, médico de familia, enfermeras, porque eu ante calquer duda ou podía chamalas, viñan aquí a domicilio, miraban meus estrés, facían as analíticas na casa, dicíanme non te preocupes, isto fai así, fai asá. E sobre todo, unha cousa que se valora moito é que me preguntaban como estaba eu. Y después cuidadora, yo creo que es un instinto que tenemos, o la mayoría de las mujeres tenemos un cierto instinto. Lo que sí, bueno, pues siempre tienes la ventaja de hoy en día pues contar con muchos medios, tanto apoyo de personal sanitario como medios como internet para buscar, bueno, pues determinadas situaciones en que son nuevas para ti, bueno, pues tener información de cómo hacer mejor las cosas o cómo afrontarlas de la mejor manera, ¿no? Entonces, bueno, pues ella calceta, juega las cartas, juega al dominó. Pero cando che chega, pues, aprendes o día a día. E despois, bueno, tamén fun facer 2 cursos. O traballo da muller é moi duro, porque faço o de fora, e chegas á casa e tens que facer comida, ou o que sea. E non tiña que ser así. Eu, no meu caso, non tiña nada que dicir, que tamén teño un marido formidable, e aprecia a miña mãe como se fora a mãe dele. Todas as asistentas que pasaron por aquí de axuda a domicilio non veo ningún home. Parece que cando sería un traballo que poderían facer perfectamente. Hai hombres que non valen para... Hai hombres que sí valen, hai outros que non. Se ponen moi acelerados, moi nerviosos, moi tal. Yo sigo opinando que no hai hombres por la sencilla razón de que tú tienes el sueldo máis grande que lo tengo yo. Eu non eduquei o meu fillo por ser varón dunha maneira, non. El facía a súa cama igual, recollía igual, e cociñou igual, e fixo todo igual. Entón, non, eu creo que a labor que é dos pais, basicamente dos pais. Claro que queda moito por facer. Con esta xente que ven máis xoven, pois está cambiando moito. Eu creo que ahora, que xa tanto que sea home ou muller, que se van adaptando tanto ás labores da casa como aos cuidados de maiores. Mira, yo creo que es un rol que nos enseñan desde niños. Las madres, yo creo que ahí cometemos el error
de que educamos de distinta forma a los niños de las niñas. Yo creo que lo que yo hago por mi madre, mis hijos también lo verán y algún día tal vez lo hagan por mí. Eu creo que vai dentro da nosa genética de ter unha sensibilidade de máis empatía, de máis poñerte no lugar do outro. Eu creo que as novas xeneracións van un pouco máis encamiñadas á igualdade e á participación en todos os labores que corresponden a unha unidade familiar. Mira, non voto de falta, eu son feliz co que teño, non? Pero no brao poderme ir á playa con eles, salir deste entorno. Síntome sola porque realmente estou sola. Ven a miña filla por aquí, ven todos os días, pero ela traballa. Pois mira, satisfactorio para min é todo, porque todo canto fago, a verdade é que o fago con moito cariño. O que me falta moitas veces é dicir, Dios, porque non me dá Dios máis forza para poder facer todo o que teño que facer? Síntome algo deprimida por non poder salir da casa. Pois cantidade de cousas, de manualidades que facía, e iso noto moito en falta. Noto falta de algo, de libertad. Boto de menos poder dormir, porque durmes, pero daquela maneira. O de non poder dicir, pois vou de compras, ou vou de... eu que sei, pero o tema psicolóxico é fastidiado. Creo que ben. Crees que ben, pero sí que é verdad que a veces non controlas as emocións ou non te das conta de que sí que che vai afectando. Tú deixas de preocuparte por ti, a túa vida pasa a un segundo plano, vida social, vida familiar, incluso estar as 24 horas. O que máis necesito, pois eso, ter máis tempo para min. Teño unha nena que agora ten 16 anos, pero ela axudoume tamén moito no cuidado. Entonces, para eu, xa non digo para ir tomar un café, que xa non me planteaba eso, pero para poder ir á farmacia ou fazer un recado puntual, pois quedábame ela, axudábame a deitalos ás noites, porque eu sola, pois, eu tamén estou operada de espalda. Pois o máis duro é o verte que che falta todo pois esas relacións sociales que tiñas, de ir tomar un café, de ir ao cine, de viaxar, desde que me xubilei que tiña tempo para todas esas cousas, pois eso agora non existe. Ler un pouco nun libro ou ver a tele. Traballo un pouco no horto tamén para estar un pouco liberada. Pois a satisfacción de poder facelo e de non tirar a toalla. Los años que tenga que le queden, que tengan unha calidad de vida como ella veló cuando yo era niña. Que é normal que o faja porque ela por nós deu o que tiña e o que non tiña. Satisfáceme máis velos ben cuidados, velos ben atendidos, que os outros contras que teño. Sínteste que non me doi nada, pero en cambio estou cansada. Queres que os seus últimos anos vivan o mellor posible, porque traballar xa traballaron a abondo. Pero bueno, vou no cuidar hasta que poida. Eu, dunha maneira ou doutra, vou no cuidar na casa. Por moi duro que sea logo o tema de cuidar unha persona maior, hai que pensar que a peor parte leva a esa persona. Foron felices e que non lles faltou de nada. É a satisfacción máis grande que levo. É mirar para diante, que hai cousas moi bonitas.